Vídeo de como desvincular todas aquelas aplicacións de terceiros que temos conectadas, digamos, a nosa conta de Google, non? Se nos fijamos xa desde a propia página principal de Google, deberíamos ver na parte inferior dereita un símbolo coa nosa conta e neste símbolo que vos estou sinalando aquí picamos e pulsamos xestionar a nosa conta de Google. Bueno, eu teño en español, non? E agora aquí na parte da esquerda, como o que interesa son os datos e a privacidade, pulsamos sobre esta opción, unha opción que nos vai a levar, se nos fixamos, baixamos un pouquiño, hacia todas aquelas aplicacións, aquí está, datos de aplicacións e servicios que estamos utilizando. Aplicacións e servicios de terceiros contén todas aquelas aplicacións que están recollendo datos da nosa conta porque nos registramos coa conta de Google no seu momento, vale? Se eu quero quitar unha, por exemplo, imaginémonos neste caso Vimeo, simplemente tería que pinchar encima e eliminar todas as conexións que temos con Vimeo. Con isto, o que consigo é desvincular a miña conta de Google e deixar de darlle datos a Vimeo. Quedarían algunhas máis. Hai que ter en conta que despois se quixéramos utilizar esa aplicación teríamos que registrarnos outra vez de novo. Pois este é o sinxelo paso para desvincular a nosa conta de Google de outras aplicacións e que estén recollendo datos sobre a nosa privacidade.